Diante. Ola, estamos no Anxo Valente, aquí coa miña primeira exposición Vexo Cores. Vexo Cores o nome ven de que a miña pintura intenta reflexar a realidade, pero a base de cores. Espero darlle á cidade de Ourense unha alegría con esta exposición onde casi todos os cuadros son da nosa provincia. Retacos de costumbres como as feiras, a pulpeira, teño cuadros dos periqueiros, Sí. despois, bueno, Os alfareiros. estará de 15, sí, os alfareiros, que é ademais unha tradición da miña familia, é un primo meu que recuperou a tradición da familia alfarería do Batán en Maceda, terra de alfareros, tanto Tioira como Niño da Guía, e por aí. Entón, o que se ve no cuadro é concretamente un primo meu que se dedica a alfarería. Espero que podan disfrutar desta mostra feita con moito cariño. Encerrado durante a pandemia foi o que me animou a pintar, aínda que eu sempre pintei os muros do colexio de Carmelitas, os que hai baixando pa catedral e por aí, e para os amigos que sempre me pedían alguna cousiña, non? E agora, pois, hai un pouquiño máis formal, facendo algunha cousiña. Cantas obras tes? Pois aquí, en concreto, era alrededor de 50 e tantas. Ben, traballaches. Sí. Pois mirarémolo con moito entusiasmo, artista. Hai retratos, hai plumillas en blanco e negro, que era unha das miñas primeiras aficións, a plumilla, e depois o retrato, en carboncillos, e agora xa estes que hai aquí en óleo. Fantástico, parabéns. Vale. Moitas grazas. Gracias. A ti. Pois efectivamente, aquí temos as plumillas das que nos falaba o artista e que podemos disfrutar destes trazos. Sí, señor, a carreira de Ramos. A verdade é que hai oficio, hai oficio co difíciles e minuciosas que son as plumillas. Aquí temos nosa terra coas nosas fermosas casas. Bueno, isto soanos moito. Claro que nos soa os serensanos tamén. Que bonita. Tamén nos soa. Que bonita. Alameda, Compostela. Bueno, pues tamén, que por suposto está aquí o público deleitándose. Aquí temos a nosa ponte. Aí a ponte de Ourense. Lugares, pues, totalmente coñecidos por todos. Aí temos a Ribeira Sacra, a nosa Ribeira Sacra. Aquí temos a nosa Ribeira Sacra tamén, Santo Estevo, de Ribas de Sil. E dos cadros que nos decía, falábanos dos retratos tamén, verdade? Pois aquí temos unha sucesión de retratos, como vemos hai o dominio da luz. Estes seguramente son algúns familiares ou amigos, e recollen escenas, pois, cotiás, de alegría, coas mascotas, estes rasgos do tempo, dibuixando un rostro, os infantes, os nenos sempre iluminando todo. E aquí Antonio, pois, de novo volvenos traer estes trazos luminosos, cheos de cor, como o nome da exposición indica. E por suposto que sí. Aquí xa vai complicándose un poquinho máis o trazo. Vide ver esta exposición o Ángel Valente porque merece moito a pena, amigos. Aquí temos, o si, este é unha vendima na Ribeira Sacra, segurísimo. Acabo de chegar, pero encántame a pintura que vexo, o color, pareceme moi vivo. Creo que esta exposición de Antonio Carreras Ramos pois vai ser unha gran exposición, como casi todas as que se montan no Xosé Ángel Valente. Impacta a cor, verdade? Sí, a verdade é que é bastante impactante, sobre todo a diversidade, os contrastes, o efecto que fai cas sombras. A min personalmente agradame moito esta exposición, bueno, como xa é de costume en todas as que se organizan no Salón Ángel Valente. Pois imos empezar, veña, que xa está Eva. Aquí arranca a exposición coa nosa presentadora de luxo.
a persoa que fai posible a xestión da programación dos espazos expositivos, a nosa concelleira Noa Rouco, os concelleiros Ana Fernández, Antonio Fernández, Armando Gea e o tenente alcalde do Concello Aníbal Pereira. Como non pode ser outro xeito, Antonio Carrera. Vexo cores. Penso que todos vemos as cores que nos presentan esta maravillosa sala, unha explosión de cor que é mellor que é para que nos explique que sinte e que fai para que poda expresar este xeito. Pois a verdade é que é unha alegría estar nesta exposición de Antonio e vouche dicir unha cousa. Dime. Que me acabo de enterar que este Antonio ¿Sí? era o que pintaba. O sea, que unha sorpresa agradable porque o coñezo desde fai moitos anos. Moi ben. E a verdade é que o colorido da exposición o ben que plasma os nosos espacios en xebres, a maior parte deles. Estou vendo a Plaza do Ferro perfectamente estructurada, pero voume vexo con barro ali enfrente. Quero decir, que temos un pouco de todo, Aníbal, non? A min estáme encantando, a verdade, e voulle dar unha noraboa moi forte acompañada dun abrazo, porque realmente animo a todos os ourensáns a que veñan ver unha exposición e máis neste espacio que realmente cada vez que estou aquí carganse nas pilas, porque é un espacio moi especial esta Sala Valente, sobre todo para demostrar e mostrar o talento dos ourensáns. Moitas grazas. Veña, a ti. Bueno, estamos en nuestra maravillosa Sala Valente, en este caso con una exposición de Antonio Carrera, que nos transporta a la calidez que nos empieza a traer la primavera, precisamente porque está plagado de color, de alegría y de muchísima pasión, como podéis ver, con lo cual invito a todo el mundo a que venga a verlo, porque nos va a trasladar a lugares de Orense, a la naturaleza y sin duda a sentimientos. Como eu intentar escoitar o sonido das pinturas. Gracias a todos por asistir.